En torno ao 75% do alumnado galego de quinto e sexto de primaria e de ESO conta con teléfono móvil e a maioría conéctase a internet prácticamente a diario, segundo se desprende da quinta enquisa de diagnose da convivencia de 2025. O estudo consta dun amplo bloque sobre a convivencia nos centros escolares tanto para alumnado de ensino obrigatorio, primaria ESO, como post-obrigatorio, bacharelato e formación profesional, e outro bloque enfocado aos hábitos sociais do alumnado. Ao redor do 90% deste afirma que nunca ou case nunca recibiu condutas intimidatorias por estes medios. No que atinxe o apartado concreto de hábitos sociais dos alumnos, recóllese que o 46,51% do alumnado de quinto e sexto de primaria conta con teléfono móvil fronte ao 53,5% que así manifestaba hai 2 anos. En ESO, esta porcentaxe elevase ao 88,65% dos enquisados e ao 90,73% de alumnos de post-obrigatoria. Esta dinámica baixa de posesión de dispositivos móviles coincide coa prohibición do uso do teléfono nos colexios e institutos desde xaneiro de 2024. O 85,3% das familias afirma que limita sempre ou case sempre aos seus fillos o uso dos dispositivos electrónicos e a conexión á rede, fronte ao 14,7% que afirma que non o fai nunca ou case nunca. O 68,7% de ensino obrigatorio e o 78,79% de ensino postobrigatorio manifesta que usa as redes sociais habitualmente.